partes, por unha banda, de que hai que facer unha voz de debate que permita ir camiñando cara ao achádego de fórmulas que marquen as liñas directrices dunha solución sociopolítica alternativa ao sistema actual e as consecuencias contra a problemática da base cidadán do planeta, e, por outra banda, de tomar decisións dentro dese contexto para a realización de iniciativas concretas. Ir no proceso de dialéctico de formación dun pensamento que permita vertebrar e coordinar e que non sexa inorde o proceso que se dá na sociedade civil, que é a gran problemática que hai, para trasladar despois a instancia política e para podermos, por lo tanto, reconstruir as pontes que están rotas, das relacións entre as forzas políticas que forman parte do aparato do Estado, do aparato de poder, e a cidadanía e o tecido social. Os distintos movimentos sociais galegos debemos unirnos para falar e para decidir sobre situacións concretas, contribuindo a esta necesaria loita común para poder, o cando menos, empezar a acabar con eles. Criar ideas para defenderse do que un amigo meu poeta brasileiro chama a metamorfose do capitalismo, que vai ir sempre por diante. E só queria deixar aí esa idea. Eu penso que tem direito de viver onde quer viver. Estou em Galícia aqui que quer viver. E quer ter o mesmo direito que todos os galegos. Uma vez de mais, quero vos dar parabéns, que estamos com essa iniciativa do Fórum Social, que queremos trabalhar com vocês a qualquer hora e a qualquer momento. Muchas gracias.